Onda BSO Tureteu Indetarío. Dende estas di antigua escola Eleteiro se ten convertido nun local social dunha asociación veciñal que promove e apoia unha forma tradicional de comercio, un mercadillo. Falaremos hoxe ao longo deste Onda ODS de comercio local, de produción local e desas formas de relacionarnos comercialmente que teñen sido tradicionais na Galiza, que teñen mudado ao longo dos anos, pero que representan un modo de vida, un elemento de desenvolvemento económico e tamén un marco idóneo para as relacións sociais. Falaremos de mercados, feiras e plazas de abastos. Todo isto sempre baixo o paraugas da sustentabilidade e a Axenda 2030. Temos que empezar por dar as gracias en primeiro lugar ao Concello de Fene por acollernos nesta xornada especialmente, pero tamén o apoio permanente á iniciativa Onda ODS dende a súa primeira edición. Por suposto, grazas á Asociación de Veciños de Perlío que nos permitiu utilizar o seu local e, ademais, colaborou, participou para que este coloquio funcionase perfectamente e que estivesedes tan cómodamente instalados neste estupendo espazo. Por suposto, é imprescindible as persoas que nos acompañan para chegar a bon porto deste compromiso que marcamos. Agradecerlle enormemente a quen está comigo na mesa, os poñentes que hoxe nos acompañan e as representantes do Concello. Como vos decía, é imprescindible contar con as persoas cómplices para poder levar adiante este proxecto. Contaremos ao longo do programa con máis colaboracións, como é a do Tradicoro, a sección coral que forma parte de Eriños e Fene, que máis tarde nos ofrecerán unha pequena actuación para adobiar outro dos elementos máis interesantes da xornada. Non sei xo máis, pero moi interesante por aquelo do afectivo, porque hoxe imos facer a entrega do premios dos gañadores a primeira edición do concurso Interinstitutos Onda ODS o Futuro é Teu, un concurso que este proxecto Onda ODS fomentou, organizou e abrimos a participación a institutos de Galiza e do resto do Estado e tivemos o honor, a sorte e a alegría de que fose o instituto, os representantes de terceiro da ESO do IES de Fene os que acadaran o triunfo neste primeiro concurso. Un impresionante reto de coñecementos de ODS que de verdade, fixeron que foran os gañadores desta edición e a nos dirán unha alegría moi grande como organizadores. Este Onda ODS Futuro Teu é a terceira edición dun proxecto compartido entre as asociacións homólogas que temos no resto do Estado, en Cataluña, en Andalucía e tamén na rede de medios comunitarios, EMUGA, EMA, La Xarxa e a REM, colaborando nun proxecto radiofónico que une a máis de 200 emisoras locais, emisoras que traballamos para apoiar e difundir a Axenda 2030 e os obxectivos de desenvolvemento sustentable dende a comunicación local. Abrimos o faladoiro primeiro presentándovos a quen me acompaña na mesa. Acompáñanos, empezando polo meu lado, temos a Mar Pérez Frá, que realmente é unha das persoas que máis sabe e máis está a divulgar sobre os procesos de desenvolvemento rural. Mar Pérez Frá, profesora doutora do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, que isto non vos poña nerviosos porque é unha divulgadora fabulosa. Veredes que nos vai a explicar perfectamente moitos deses aspectos porque as líneas nas súas investigacións van precisamente relacionadas co cambio agrario, coa avaliación ou deseño de políticas de desenvolvemento rural. Benvida, profesora. Moitas gracias. Acompáñanos de seguido Francisco García Fernández, que é técnico en desenvolvemento rural na Fundación Juana de Vega, que é unha fundación cuxo obxectivo é promover o desenvolvemento do medio rural galego a través de diversas iniciativas relacionadas co sector agroalimentario, a formación e investigación neste campo, así como en temas de paisaxe e territorio. Non pasou nada, os micros que de vez en cando nos meten así estes sustiños. O seu obxectivo principal da fundación da que vos falaba, da Fundación Juana de Vega, é mellorar a base económica das actividades do medio rural galego, preservando a súa contorna natural e humana. Moitas gracias, Francisco, por acompañármonos tamén. E temos a presencia da nosa alcaldesa, recén nomeada alcaldesa de Fene, alcaldesa presidenta do Concello de Fene, Alejandra Permui, e tamén a responsable do área de promoción económica do Concello, Ángeles Coira. Benvidas e moitas gracias por acompañarvos. Se non vos importa, imos ir empezando precisamente pola parte local, pola parte do Concello.
porque, bueno, o Concello de Fene está metido desde hai moito tempo, ademais, ten unha longa trayectoria de compromiso ca sustentabilidade e, ademais, de moitísimos outros aspectos nos que se traballan os ODS, no? Reciclaxe, compostaxe, cooperación con outros municipios, Concello fundador do Fondo Galego de Cooperación. En Fene hai compromiso co ODS, verdade que sí, coa Axenda 2030, alcaldesa. Hai moito compromiso, a verdade que xa levamos moito tempo traballando, como ti dis, en diversos ámbitos, pois dende a igualdade, no ámbito de benestar social, en emprego, en formación, compromiso importante. Como é un tema transversal, supoño que aparecen moitos dos proxectos que tedes en marcha. A mellor nos podías facer un pequeno resumo de esas cousas nas que Fene está traballando e que envolven aos obxectivos de desenvolvemento sustentable. Pois mira, no último máis reciente que temos agora, levamos a pleno unha iniciativa que chamase Cidades Amigables e que foi apoiado por toda a corporación por unanimidade e trátase pois un pouco da axuda sobre todo na xente maior, no? Para que nos centros aquí de proximidade, máis do Concello, tanto pois locais de hostelería como pois carnicerías, peixerías, froiterías, pois ter unha serie de un pouco de axuda, no? A estas persoas máis maiores que poden ter algún tipo de dificultade, pois trátase sobre todo pois de ter cousas moi sinxelas, pero que a veces non nos dábamos conta que eran necesarias, como simplemente compoñer bancos de espera, no? Pois dentro de unha peixería, por exemplo, para que a xente máis maior ou con algún tipo de discapacidade que poida estar un pouco máis cómoda, hasta mirar bueno, pois, a mobilidade, no? Para poder entrar nun local, pois ter accesibilidade, e despois pois un pouco pois as rúas, no? Mirar a maneira de que a xente poida camiñar, a cota cero, que é algo que nos estamos implementando en todas as obras que facemos. Intentar, acaba de facerse aquí agora Antonia Montero, pois con cota cero, e esa é a nosa maior, no? Despois, pois, en temas de igualdade, pois axudar e promover 8M ou 25N. Despois tamén temos obradoiros para mulleres pois que sufriron algún tipo de maltrato ou algún tipo de violencia de xénero, pois ese obradoiro está funcionando estupendamente. O proxecto Indira, non? O proxecto Indira, unhas mulleres moi comprometidas, acaban de facer un xogo de cartas espectacular que repartimos polas sociedades para que a xente vexa, no, ese traballo bueno, pois de cada unha delas, no, sacando o mellor que tiñan e bueno, pois eso, temas de urbanismo, en promoción económica e turismo, que aquí a miña compañeira está facendo un traballo espectacular, un pouco traballando moito na Xenda 2030. Incluso o plan de urbanismo, que creo que se acaba de contratar un novo, e o plan de urbanismo ten criterios que teñen que respostar aos mandatos da Xenda 2030, non? Sí, estaba... Como tema transversal, ten que aparecer en todo. É que a verdad que os ODS dan para moito, non? E o tema do urbanismo, pois en Fene estaba un pouco paralizado, entón, bueno, pois como acabas de decir, acaba de contratarse a planimetría e entón, bueno, pois estamos aí bastante ilusionados co traballo que se está facendo pois para o benestar de todos os veciños e veciñas de Fene. Bueno, hoxe no programa imos falar destes espacios tradicionais nos que o produto local, a artesanía e o contacto directo con modelos de agricultura ecolóxica empezan cada vez a ser máis demandados. Parece que volve outra vez a despertar interés este tipo de comercio, pero é verdad que en Fene soamente hai esta experiencia deste mercadiño de Perlío que hoxe coincide con noso coloquio. Pero, bueno, queríamos facer unha reflexión en xeral sobre como é recuperar este tipo de feiras, mercados e plazas de abastos. Non sei que postura ten o Concello ao redor deste tema. Bueno, un tema moi importante o que traedes hoxe aquí. É certo que, bueno, o Concello tivera aí unha opción, no, de facer un mercado que non cristalizou realmente,
pero que, bueno, dende a Asociación de Veciños de Perlío vemos que teñen ese esforzo cada segundo e cuarto domingo de cada mes en traer pois, o produto local, no? A chegalo a toda a cidadanía. E a verdade é que, bueno, todo acaba sendo supermercados e grandes superficies e pensamos que para socializar e tamén para, bueno, pois para que os veciños e veciñas teñan ese punto de encontro é pois importantísimo. Os mercadillos, as feiras. Bueno, ahora vou a lanzarlle un par de preguntas tamén a Ángeles Coira, que é responsable de promoción económica, porque o comercio local realmente contribuye moitísimo á sustentabilidade, además de moitas formas, non? Normalmente hai provedores locais que poden acceder a estes centros, normalmente pois, hai esa cercanía, facilita esas outras partes da sustentabilidade, non? Que non hai que facer grandes percorridos, reducir o transporte, a parte de creación de postos de traballo importante. Bueno, vos creedes que estades facendo un esforzo tamén en colaborar cas asociacións de comerciantes para levar adiante iniciativas, pois eso, poden ter nomes moi rimbombantes, pero non é outra cousa que actividades que fomentan que o comercio local sexa coñecido pola cidadanía, non? Como resposta, creedes que a xente entende a importancia que ten fomentar, participar e utilizar o comercio local? Home, eu penso que, non sei se me escoita, eu penso que sí. De feito, o que as iniciativas que temos das feiras de oportunidades que hai no Concello, a resposta da xente é bastante importante. De feito, fai tempo que non falamos do COVID, pero cando foi o tempo do COVID, penso que moita xente se fixo conciencia do significado, da oportunidade que é o comercio local e o comercio de cercanía. Esas oportunidades, penso que a xente foi consciente polo aumento de afluencia que tiveron os distintos comercios en Fene, e xente que ven de fora, que te das conta que aprecian os de fora o que temos aquí no Concello. Sí que é certo que parece que en outros concellos non moi lonxanos o comercio local está nunha situación de febleza. Dá a impresión de que en Fene se manteñen os comercios que hai, tradicionais, incluso aparece algún novo. Non sei se vedes a situación dos propios comerciantes como unha situación vizosa, pois que tedes relación con eles, como vedes as súas iniciativas? Hai ganas de dar vitalidade a este sector? Home, penso que sí, porque ademais de feito xurden novas iniciativas. Temos aí a queixería de Sillobre, que é outra nova oportunidade. Ves que xurden novas, entón eso implica que sí que den esas oportunidades. Bueno, podemos decir que tiña choleta aquí, dende 2008, porque isto xa nos deixamos ao lado do mercado, facer o mercado local, pero as entidades, os comercios, os servicios, a hostelería se uniron para formar esa asociación de hosteleiros que é o Cruceiro, con esa iniciativa de campañas de promoción e de formación. Eso, de feito, todos os anos a final de ano teño unha reunión coa directiva da asociación para ver esas novas propostas que poden ter e sacar adiante, que estamos abertos a toda a poboación que teña unha iniciativa que pensen que se pode desenrollar para estudiarla en conxunto con esta asociación, e tamén abrimos a xente que ao mellor non forma parte desa asociación a que se anime e que aporte tamén iniciativas que todas son estudiables e que se poden levar a cabo. Temos aquí tamén as axudas que lles damos ao tecido asociativo, que vemos o froito que hai coas festas da Meixa, a festa da Orella. Temos aí un produto, a festa o que organiza a Cofradía de Barallobre, que temos aquí tamén no Concello, é unha aportación que temos de produto local e de cercanía. Tamén temos aí, por todo decirlo, que a queixería de Sillobre ten o produto aquí nun supermercado do Concello, é dicir que estamos comprando un produto local, e iso ao final é o que nos repercute en positivo. Iso é importante, dar a coñecer iniciativas locais que teñan zona de distribución de perto,
que mellora moitísimo e ademais o saca deses circuitos tan difíciles de entrar ao mellor para a pequena produción. Bueno, vamos continuar con este faladoiro. Moitas grazas ás dúas. Vamos agora a darlle paso xa ás persoas expertas que nos acompañan. Bueno, tiñamos anunciado que íbamos a contar ca presencia da coordinadora de EO Alimenta, pero finalmente non vai a poder asistir. Bueno, ten un pequeno problema de saúde, pero estamos moi ben acompañados aquí na mesa. Bueno, as persoas que nos acompañan, pois, evidentemente van a aportar moitísimo. Como vos decía, teñamos a Mar Pérez Fra e a Francisco García, que bueno, pois van a intentar aportar esa parte máis experta do tema. Vou facer un pequeno contexto para empezar a falar, non? Neste coloquio. Decíamos que, bueno, isto non quere ser outra cousa que un lugar no que facer unha pequena reflexión sobre o que podemos facer non só as administracións, sino tamén pois nos como cidadáns, a cidadanía que nos acompaña, e nós os que estamos na mesa temos personalmente cousas que facer dentro deste tema, porque a veces, incluso, a cidadanía de pé creemos que hai cousas que non están nas nosas mans. E, sin embargo, sí, hai certos comportamentos que, a adoptalos, contribuímos enormemente, aínda que parezca moi pequena cousa, a consecución deses obxectivos que marca a Xenda 2030. Somos un elo máis desa cadea que é imprescindible para acabar eses obxectivos do planeta. Intentaremos debullar neste coloquio que o que significa en termos de sustentabilidade, tanto alimentaria como productiva, social ou territorial, ese todo tipo de sustentabilidade, este modelo, este tipo de comercio local. Non sei se estou utilizando ben o termo, pero creo que sí, é un modelo de comercio local, como unha tenda aberta con porta, pero que realmente é moi tradicional en toda a xeografía galega. Vou decir que é un comercio de amplo espectro. E digo iso así porque tanto feiras como mercados e prazas realmente son receptores de todo tipo de produtos. Aquí podías, ao principio, ahora igual xa non tanto, pero ao principio podías atopar de todo. Sería esa equiparación aos actuais centros comerciais, máis ou menos, non? E agora, neste mundo no que a sustentabilidade é unha prioridade, realmente é esencial pois mirar a cara deses modelos, esas solucións que temos máis perto. E o comercio local realmente é non só un motor de economía, non só a parte económica importante para as comunidades, senón tamén un piar en donde basear as prácticas sustentables. Moitas veces non nos damos conta, pero iso é así. Son unha ferramenta comercial inherente á sustentabilidade pola cercanía, porque son produtores locais, porque acabamos podendo conseguir alimentos de plantación, colleita, en tempo e forma, producións locais, contribúen a que a sociedade teña ese modelo alimentario sustentable e, ademais, hai outra cousa que axuda a que as persoas que están levando a cabo proxectos produtivos locais teñan un marco idóneo, cercano e afable, vou a decir, para os seus produtos. Igual casi podemos empezar por aquí o debate, non? Podemos empezar a decir que como de importante é este comercio que sustenta o produto local e de cercanía para que calqueira persona que teña un proxecto, ganas de facer un proxecto deste tipo, poida leválo adiante con unhas mínimas garantías de accesibilidade ao público. Quen quere abrir o... Tócame a min. Bueno, vaya pregunta máis difícil. Sí, tanto. Perdón. Sí, non pasa nada. Eu, se me permites, primeiro me gustaría colocar o marco, porque eu, desde o punto de vista persoal e ideolóxico, son unha firme defensora do que tú chamas o comercio local, o que moitas veces nos podemos referir a eles como os circuitos de comercialización en ciclo corto, é dicir, aqueles que non levan unha extensa rede de distribuidores ou de intermediarios. Ben, pero eu creo que todos e todas debemos de ser conscientes, e somos culpables en parte deso, que a maior parte, e eu vou falar de alimentos porque é no que traballo, é dicir, de outro tipo de produtos sei, bueno, non sei casi nada. A maior parte do que nos... A ver, mirade, vou explicar dunha maneira moi sinxela, intentando non liar moito a perdiz. Pero se eu quixera facer unha radiografía do que come un español ou unha española media, podría explicar o 33% do que come mirando a conta de resultados de 3 empresas.
3 empresas. Dadesvos de conta do que estou dicindo. Pero, desde unha perspectiva galega, que eu creo que nos interesa aquí, se quixera explicar o que comemos os galegos e as galegas, collendo 3 empresas, explicaría o 60%. Caramba. E esa é a triste realidade que temos. Por que lle coloco o calificativo triste? Porque estas empresas son xigantes. Son xigantes a nivel galego, a nivel español e a nivel mundial. Entón, claro, exercen un poder enorme frente aos que están detrás, é dicir, os seus proveedores. Vos credes que os gandeiros e as gandeiras que fabrican o leite, ou que producen o leite, mellor dito, que vos bebedes, teñen algún poder de negociación frente a Gadisa ou Carrefour? É obvio que non necesito explicárvolo. É dicir, son precioaceptantes. Simplemente esperan que lles compren. E, ademais, eso desde a perspectiva dos produtores, pero aquí os que estamos somos consumidores. Esas empresas teñen unha enorme capacidade de modular o que comemos. E nos convencen de cousas absolutamente absurdas, como que un produto que lle podes ir a comprar ao teu veciño, un leite pasteurizado de duración corta, non se pode comprar porque é moi caro, e ao mesmo tempo vamos ao lineal do supermercado e compramos un yogur enriquecido con proteína non sei que, ou un Actimel, que, por certo, Danone tuvo que pagar unha multa enorme no Reino Unido por publicidade engañosa por ese produto, para hinchar os nosos fillos con algo que é azúcar e leite en pó, e que duplica o valor de calquer yogur ecolóxico que poidades comprar. Pero o Actimel non é caro, o produto, o yogur ecolóxico sí. Entón, ese é o modelo de comercialización que temos. Frente a eso, como consumidores, que podemos facer? Pois apoiar os produtores locales. Pero tampouco non podemos ser tan inxenuos como para pensar que realmente estos son moi importantes dentro do consumo global, porque de momento, se os consumidores non damos un paso adiante e decimos, bueno, queremos consumir de outra maneira, e as administracións non dan un paso adiante, e máis aló do que escriben en papeles, como a estrategia, non sei que, el Pacto Verde, a estrategia da Granxa á Mesa, que é apoiar firmemente a comercialización en ciclo corto, a realidade é que o comercio internacional de produtos alimentarios medra ano tras ano. E non solamente produtos transformados, tamén a nivel de insumos, a nivel de materias primas. Ese yogur que comprades enriquecido con proteínas, o leite seguramente está producido en Bulgaria, se transporta hasta Italia, donde o transforma, non sei que, e finalmente chega ás nosas neveiras. É dicir, alimentos que viaxan miles de kilómetros, que incorporan e que son xeradores de enormes daños ambientais, dos que moitas veces non somos conscientes cando os consumimos. Eu creo que en esa parte, cando se fala do transporte, cando se fala das distancias que unen o centro de produción co centro de merca, moi pouca xente fai esa reflexión e realmente é moi importante. É moi importante tamén esa primeira parte de que é o que comemos e como comemos, como nos inducen a comer cousas como cousas que non son de temporada, por exemplo. Cambiou moitísimo a industria agroalimentaria nestes últimos anos, non? Eso que ti decías, esa batalla feroz dos produtos que venden de fora que nos poñen na mesa moitas veces máis fácil que os máis cercanos. Fran, na organización, na Fundación Vosa, tedes organizado, vou aproveitar a circunstancia para faceres esta pregunta a Fran, porque falades fixistes un estudio sobre unha xornada sobre agromarketing. O mellor é o paso que non están dando os nosos produtores locais, saber vender o que teñen. Bueno, en certo modo é unha parte máis, dun proceso moi longo, dun ciclo moi longo, dende que un produtor establece ese primeiro cultivo ata que chega á mesa dun consumidor, pois hai moitos pasos a dar, e iso tamén conecta co que comentabas dos mercados locais, dos comercios locais, ao final eses mercados locais non deixan de ser ese escaparate, esa porta de entrada para que o demandante de produto poida acceder a ele. Nese sentido, na Fundación entendemos que todo o que é esa capacitación dos profesionais pode mellorar eses ciclos, no sentido de que por moi bo produto que teñamos, por moi boa capacidade que teña o territorio para producir, se non
non temos en todos os pasos desa cadena que comentaba Mar, se non damos os pasos correctos en cada parte da cadea, pois pode que esa cadea rompa, non digamos, non? Nese sentido, dende a Fundación incidimos moito en esa formación porque é complementario a todo o demais, non? Eu podo ter un bo produto, podo ter unha boa capacidade agronolóxica no meu territorio, pero teño que completar ese ciclo de unha maneira, da maneira máis eficiente posible. E o marketing, pois, forma parte diso, non? Porque, ao final, temos esa capacidade como consumidores de decidir que é o que comemos, non? E iso é algo fundamental, non? Iso é algo realmente moi poderoso nun modelo que se basa na oferta e na demanda, pois nós temos esa capacidade, non? E entonces, tanto a nivel dos propios produtores como dos propios consumidores, toda esa parte didáctica é importante e tamén a través das administracións locais que teñen capacidade para abrir esas fiestras, digamos. A veces que é importante que haya alguén que te axude a dar pasos, que non sempre ocurre isto. Bueno, é certo que estos espacios teñen esa vantaxe inmediata para o produtor, isto que decíamos, nesa cadena de distribución redúcese, recórtase e bueno, realmente eu non sei se como de fácil ou de difícil sería poñer de acordo a administración e mesmo os propios comerciantes para que isto pois teña unha durabilidade no tempo, porque eu creo que a mellor un problema pode ser que non hai unha permanencia desta, o mellor estou equivocada e sí que funciona ben a longo plazo, pero teño a impresión de que non, de que é algo que falla. Queres empezar? A ver, non digo que sexa simple, pero que está claro que non é imposible. Porque se tú miras, un dos problemas que temos, e supoño que estarás de acordo, Fran, é a falta de datos que temos, porque hai moi poucos traballos académicos e incluso moi poucos e se hai poucos traballos académicos, evidentemente, porque non hai unha vontade de financialos, eso está claro, non? Pero temos moi poucos datos que analicen o peso que teñen os circuitos de comercialización en ciclo corto dentro da comercialización a nivel global. Pero se me ven á cabeza un informe do Ministerio de 2012, que son datos vellos, pero que eran moi representativos ou moi ilustrativos da situación. Son datos, me vades a perdonar, pero non son datos a nivel galego, o nivel de bueno, que estaban feitos a nivel desagregación, que estaban feitos a nivel únicamente país, vale? Entón, ali mostraba como hai países como Austria no que o 25% da produción agraria se vende en circuitos de comercialización en ciclo corto, en venda directa de agricultor. Francia é outro exemplo paradigmático, en ese caso é o 21%. Sabedes canto era nesa altura a porcentaxe a nivel español, é dicir, de agricultores e agricultoras que conseguían vender en circuito corto o total máis do 50% da súa produción, o 1,4%. Entón, o que temos aí é un enorme camiño que andar. E os agricultores non o poden facer solos, porque é a loita de David contra Goliat. Fixadevos que, eu vos animo a que cando vallades ao supermercado vos fixedes nos reclamos que utilizan a industria para en alimentación para atraer a vosa atención, é dicir, para conseguir un posicionamento que como se chama en marketing. Hai unha cuestión que é o tema da saúde. Consíguenos convencer de que se comes gluten, pois que é malísimo, que la leche non sei que hai que comer yogures e produtos enriquecidos con proteínas e un largo etcétera. É dicir, argumento da saúde. Outro é a proximidade. Sí que é certo que as grandes empresas están utilizando o argumento da proximidade e as grandes distribuidoras tamén. Entón, o que temos é os consumidores realmente sí que valoramos que o produto sexa local. O que moitas veces non chegamos é a ter un coñecemento preciso do que significa e do que é un produto local. Por outra parte, organizar produtores que están moi dispersos no territorio, e iso Fran sabe moi ben, é moi complexo. Son pequenos produtores que necesitan unha estrutura para poder funcionar e chegar ao mercado sin grandes custos de produción. Hai comunidades autónomas que teñen utilizado fondos de desenvolvemento rural de FEADER para apoiar a creación deste tipo de infraestructuras. Navarra, por exemplo, aquí é o baleiro máis absoluto. Mais aló do discurso, non hai unha política efectiva para
fomentar este tipo de actuacións. Outro mecanismo que eu creo que é bastante obvio é a compra pública. Que comen os nosos fillos e as nosas fillas nos coles? Cantas iniciativas para fomentar isto que as hai moi interesantes nacen realmente da administración autonómica? Pois eu creo que aí hai un baleiro moi interesante que axudaría a estruturar ese sector, que axudaría a darlle unha salida a moitos agricultores e que podía ser unha vía, e digo coles, pero me refiro tamén hospitais, calquer elemento de restauración colectiva. Esa experiencia que ti comentabas de unirse aos propios produtores, eu creo que eles son conscientes, porque non hai moi pouco coñecido unha experiencia de unha empresa que está facendo produtos de cosmética con leite de vaca na zona do Ulloa, que se chama Ulloa, e moi curioso, porque está utilizando non só os seus produtos, que o leite, e además teñen unha produción de plantas que utilizan, sino que utilizan os restos da produción de cervexa de non sei que empresa de non sei onde, as algas de Ardora, puxéronse eles de acordo con outros produtores de outras cousas para utilizar conxuntamente produtos. E ese seguramente será un camiño. Eles saben perfectamente, pero non hai apoios, porque non teñen algún apoio, pero realmente ese sería o camiño. E eu digo, a administración a veces fai un papel de pedra no camiño, por non decir pelouro, porque moitas veces a legislación non facilita en absoluto. Quero lembrar que a produción queixeira, por exemplo, houve aí un momento que se era feita en casa, non sei que problemas daba. Ou a produción de ovos das galiñas que tú tes no teu galiñeiro. Todo ese tipo de cousas son realmente dificultan. Non sei como vedes vos. Bueno, Mar comentou varios aspectos que son estruturais en esta cuestión, non? Sería moi longo explicalos todos, serían moitos temas, pero un pouco como ela decía, non? Aí sí que diferenciaría, como facía na primeira intervención, un pouco o que é a produción por un lado, o que é toda a parte logística ou de organización por outro, e outra fundamental que ela tamén apuntaba, que é a gobernanza de todo iso, non? E aí sí que ten que ser, para esa trazabilidade que comentabas, a pregunta inicial, sí que ten que haber esa colaboración entre todos os actores que forman parte desas cadenas, non? E aí tamén se inclúe a administración, por suposto, non? En relación á administración, pois, bueno, eu entendo que tanto nesta cuestión como noutras, incluso temos un exceso de normativas, non hai un corpus normativo densísimo, non é por iso, non? Temos planificación estratégica, temos esas estrategias que Mar comentaba. Despois nos falta precisamente esa trazabilidade para aplicalo todo, non? E aí sí que é onde as administracións teñen que dar tamén un paso. Hai exemplos en ese sentido tamén por falar tamén en positivo de unha boa práctica sobre esa xestión comunitaria, por exemplo, o Centro de Transformación a Fusquenlla de Moeche, non? Que é unha iniciativa de Agadir, os concellos da da zona de Moeche, San Sadurniño, etc., donde os produtores locais, sexan profesionais ou non, poden utilizar ese centro de transformación e demais ao seu servicio, incluso como particulares, non? Para autoconsumo. Bueno, pois esas pequenas iniciativas son un paso. Lóxicamente, o ideal sería que non quedasen niso, nun proxecto piloto que non vai a máis, non? So, teria que haber unha rede moito máis densa por todo o territorio para estes pequenos centros de transformación de produto local, por exemplo. E ademais ligado, un pouco pola temática que temos hoxe, a esa feira de Moeche, non? Tamén, que está no mesmo espacio, ademais, non? Entón, bueno, este tipo de iniciativas e o promocionar esas boas prácticas é fundamental, non? Nós, por exemplo, na Fundación temos iniciativas vinculadas a esta temática e focalizamos moito en que esas boas prácticas realmente cheguen á xente, para que se vexa, non só por poñer en valor a xente que o está facendo ben, que tamén merecen ese reconhecemento, sino tamén para que outros vexan que iso é posible facelo. E se o centro de Moeche funciona, poden funcionar outros polo territorio perfectamente, non? Nese sentido, nós temos un programa de cocomedores coa Reserva da Biosfera das Mariñas, dende hai xa 10 anos, creo que desde 2015, non? E aí hai comedores escolares, comedores comunitarios de empresas, etc. Non? E creo que hai 80 produtores, alrededor de 80 produtores asociados a iso, non? Nunha zona, nunha comarca de horta histórica como son as Mariñas de Betanzos, non? Entón, sí que é posible facelo. Con moitas dificultades, polo que decía, porque non é só producir, tamén é xestionar esa produción, esa distribución, esa logística, é tremendamente complexo. E moitas veces os produtos de gran valor, dende o punto de vista alimenticio, do punto de vista productivo, non son competitivos no mercado porque falla precisamente esa parte de distribución, logística, etc., que é tremendamente complexo, non? Traballar en ese sentido, o propio PDR, o Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia, ten apartados específicos para ese traballo comunitario, para pôr en valor esa distribución conxunta, etc., pero a aplicación non resulta tan doada. Sí, a mí, se me permite, me gustaría comentar unha cousa a raíz desto que se comentou.
que evidentemente ese é o camiño. Que pasa? Que dentro do PDR o reparto de fondos é claramente suficiente en relación a ese tipo de iniciativas que xa hai máis funcionando por todo o país a base de voluntarismo e dando resultados fantásticos. Pero despois, tú falabas da iniciativa esta de Moulloa, que é maravillosa. Eu vos animo a todos a que provedes os seus produtos, momento publicitario, pero dos mellores iogures que se poden consumir salen desas dúas granxas que están integradas, pero reflexionade tamén onde está. Está na Ulloa, ese territorio baleiro, no que non existe actividade económica e que necesita que unha gran multinacional contaminante se veña a instalar para darlle traballo aos autóctonos. O que vai significar eso é arrasar con iniciativas tan interesantes como esa que estabas falando ti, que non é a única. En esa comarca, ademais, é vanguarda na produción gandeira ecolóxica de Galicia. E é unha comarca que está chea de iniciativas interesantes de produción de alimentos de alta calidade que se van a ir ao traste por este tipo de actuacións que requiren de 250 millóns de euros públicos para funcionar. Con 250 millóns de euros públicos, cantas iniciativas seríamos capaces de artellar? A mellor unha parte do problema é que se considera industria o que é grande e non estes pequenos proxectos que incluso alguén que empeza como os que poden ir a Fusqueña a preparar, pois teño unha figueira que me saca non sei quanto, non os como todos e fago mermeladas, e un veciño que a mellor se pode animar e seguir adiante con esa idea, e non hai apoio para os pequenos proxectos. A mellor esa é unha parte, e iso que en Galicia somos a tradición minifundista debería de ternos imbuído o valor do pequeno, e parece que non, que na industria non funciona así, que só se apoian os grandes proxectos. Peque, quere decir algo? Sí, Adiante, que por agora, favor. que non me saía o nome, no, de Fusquenlla, pero sí que no Concello de Fene estivemos mirando para apoiar os pequenos produtores, e solamente hai unha persoa, un autónomo que fai uso da Fusquenlla. Entón non sei se, como decíais antes, o marketing o cal que sería a forma de que eses pequenos produtores se animasen a participar, porque para mí foi unha sorpresa ver que solamente era unha persoa no que era no Concello de Fene. E despois no referente ao dos comedores escolares, tamén no seu día intentouse facer con produtos de proximidade, pero foi moi complicado. Foi moi complicado, non por parte do Concello en sí, que ademais os fondos non os ten, non, para asumir todo o que os comedores, pero sí, coas familias foi moi complicado. Penso que solamente había un centro escolar que o tiña, pero creo que xa non continúa con esa opción. Sí que era unha opción maravillosa, que cando eu estaba cos meus nenos no centro era unha proposta moi interesante, pero non cuajou. Entón, igual o problema está na base, moita máis información, o que eles se convenzan de que é unha oportunidade de facelo e que hai que facelo en vista do que estamos nos ODS. Sí. Bueno, en relación aos ecocomedores, non, e proxectos similares, non? De feito, hai grandes empresas en Galicia que teñen ese modelo, non? E que realmente están sustentando a moitas familias, a pequenos produtores a través deste modelo, pero é realmente complexo non só co consumidor final, en este caso os pais e as nais, os nenos e nenas nos colexios, sino tamén cos propios produtores, non? E ademais incluso a nivel productivo tamén, porque lóxicamente, se eu teño pementos do couto, non? Que é un produto que temos aquí na comarca, todos temos pementos do couto a vez, entón que vamos comer pementos toda a semana en ese colexio? Non. Entonces, ao final, o que comentaba antes, non? Máis alá da parte productiva e demais, a cuestión logística e a gobernanza. Como movemos eso? Como convencemos os produtores? Como explicamos ás AMPAs que isto é un modelo que se pode aplicar? Bueno, pois nos entendemos que iso ten que ser, como dicía antes, a través das boas prácticas, non? De replicar esas boas prácticas, que sexan proxectos espello, que non queden só en esa aplicación, en ese contexto concreto, sino que teñan cangles para que cheguen a máis xente. Pero realmente sí, esa xestión, esa logística é realmente complicada. Sandra, creo que querías decir algo tamén. Sí, nos desde o Concello de Fene, sendo unha administración moito máis pequena, pois tamén promocionamos moito o que son os hortos escolares, non? Este Concello que temos 4 centros de ensino público, os 4 teñen os hortos escolares, nos que o Concello axuda un pouco na tramitación
bueno, pues para poñelo en marcha, no? Pero que despois pois sí que é certo que desde as direccións e as AMPAs traballase moitísimo, no? Pois tamén para concienciar, e as crianzas traballan en eles. Tamén temos en as PANEPs, no? Bueno, pois aí hai un bancal comunitario que de verdade que é digno de visitar e de ver, porque fan un traballo espectacular. Aí teñen ese horto comunitario tamén, onde todos os veciños e veciñas dese rueiro van a plantar e consumen os seus propios produtos, e con composteiros axuda o Concello tamén. Quero dicir, dende o Concello sí que a veces pois intentamos facilitar dentro da medida do posible, porque claro, isto xa é todo supramunicipal, tamén é verdade, e tamén temos obradoiros como Son máis que un teito que promociona un pouco, no? O que é a saúde e a alimentación dentro dos centros escolares, e que está funcionando, a verdade é que moi ben. Esa parte de aprender realmente é imprescindible, no? Que aprendamos primeiro como alimentarnos, que é o que sería o correcto, que non, que nos deixemos levar de modas de vez en cando está moi ben, pero coñecer o valor do que se está facendo é imprescindible, non sei. Querías decir algo, Fran? Sí, bueno, que conectado a todo isto estamos falando moito do que é ese resultante que é o produto que consumimos, esa trazabilidade de como nos alimentamos e demais, non? Pero hai un aspecto moi importante deste modelo que tamén é a consecuencia que iso ten na propia xestión do territorio, na resiliencia do territorio, e iso conecta co que comentaba Mar da comarca do Ulloa, non? Lóxicamente, non é solo o que producimos, sino que efectos ten iso en outros aspectos, non? Como son os servizos ecosistémicos, como a infraestructura verde, toda unha serie de conceptos que ao final nos están falando de que hai modelos máis ou menos agresivos co territorio tamén, e que esa xestión vai máis alá desa parte económica, vai tamén a un aspecto cultural, de continuidade de modelos, de comunidade, de xeración de comunidade, etc. E conecta directamente coa paisaxe. A paisaxe non está aí así porque sí, é porque hai unha xestión desa paisaxe, e a través de certos modelos a xestión pode ser de unha maneira ou doutra. Temos tamén normativa en ese sentido, pero ao final a xestión directa de como se fan as cousas ten ese resultante de como esa paisaxe. Bueno, o tema ten unhas raíces realmente enormes. Vou a intentar volver outra vez ao tema das feiras, mercados, porque sí que é certo, a ver, que pode que se nos escapen esas ramificacións cando só falamos desto, pero influye moitísimo, porque o efecto feira, mercado, plaza, non é solamente un feito comercial, é moitísimo máis. Por detrás, non sei se a xente é capaz de ver que realmente ten unha profundidade moi grande, porque ademais este modelo noso de aquí, supoño que é moi similar ao que hai en outros sitios, non sei se conocedes como funciona en outros sitios, supoño que a base será máis ou menos similar, pero é moi importante porque ten moitos aspectos. Vamos a intentar volver ao tema, porque efectivamente esas partes do proceso son imprescindibles para conocer, pero tamén está ben saber que hai detrás dunha feira, dun mercado. Non é só o feito do produto que recibimos, hai moitas outras cousas, non sei se podo lanzar eu algunha que se me ocurre a min, porque é un feito social, é un aspecto de sociabilización enorme. Que opinades dese tema? Que é obvio, e cando estamos falando de territorios rurais nos que a densidade de poboación é baixa, no que hubo un proceso de cambio agrario que tirou por terra moitas das institucións comunitarias tradicionais, as feiras son unha oportunidade para a socialización importantísima. O que pasa que aquí, e nos pasou con moitas máis cousas, tendemos a ver o pasado, asociar pasado con atraso, e algo completamente errado. Cando vamos de visita a Londres, vamos aos London Farmers, porque eso é unha cosa que, ou London Market, que é unha cosa que está moi en boga e non sei que, mira que ben, e podo ir a comprar verdura e tal. E en cambio, unha feira aquí o vemos como se fora un residuo do pasado que ten que desaparecer. Eu son dun concello rural, ou vivo nun concello rural, donde este ano por fin conseguimos que a feira volvera ao centro do pobo. Por que? Pois porque durante décadas o alcalde asociaba a feira á sociedade, de verdade, e entón construiu un maravilloso mercado en bloques, vos podedes imaginar, onde os feirantes teñan que ir ali. Quen vai ir a socializar ese espacio? Quen vai ir a comprar ali? Entón, o que temos é que perder complexos
e reivindicar o que é noso, que ademais non é solamente noso, é que as feiras están en auxe en moitísimos países e son unha forma de comercialización moi interesante. Pero igual para iso tamén temos que ir perdendo algo dese auto-odio que temos, ti ese historiador, sabes desto máis que a min, que temos todos os galegos e os galegas, que parece que mirar atrás, o sea, é esa época oscura e negra na que todo facíamos mal. E non? Sin embargo, estáse demostrando que as cousas que se facían, como ir á compra ca bolsa de tela, hai que volver a facelo. Se facían cousas moi ben feitas e as feiras eran, non? Sí, totalmente, e moi de acordo con Mar. No, aparte, esta é unha temática que a mí me toca moi de cerca no personal, porque eu son fillo de feirantes tamén. Entonces ese proceso puiden vivilo dende pequeno, dende os anos 80 en directo, de como, incluso o que ela comentaba, non? Como eses campos da feira expulsados da propia vila, da propia aldea, para espacios residuais, porque non tiñan ese prestixio, digamos. E ainda hoxe, socialmente, pois o mellor tampouco ten ese prestixio como poden ter outros sectores, cando realmente é unha función fantástica, non? E ademais que, como dicíamos antes, non? É a resultante dun proceso moi longo. E o territorio realmente funciona por redes, moitas veces, por sinerxias, por conexións. Funcionan así as aldeas, no tipo de hábitat, funcionan así tamén os mercados, e temos esa rede extraordinaria, distribuída por todo o territorio. Preguntaba se é igual en todos os territorios. Pois, lóxicamente, non, no sentido de que noutros territorios a forma de estar no territorio, de ocupar o territorio, non é así. Non teñen esa densidade de ocupación do territorio, digamos, non? E aquí temos unha rede establecida, que non son só as feiras, son outras entidades comunitarias, como dicía ela, non? Comunidades de augas, comunidades de regantes, comisións de festas, dame igual, non? Pero todo ese tipo de asociacións culturais que temos hoxe aquí tamén presentes, etc. Todas esas redes existentes son fundamentais para apoiar outros proxectos, inda que nos parezca que é moi indirecta esa relación. Pero unha feira, ao fin e ao cabo, unha feira ou un mercado non é só o mercado, é moitísimo máis que iso. É toda esa parte social, históricamente, non? Que me decía Mar como historiador, pois históricamente era un día que estaba sinalado no calendario porque era un día especial, diferente. Era un día diferente incluso na maneira de vestir, na maneira de estar, na maneira de relacionarse, porque ibas ir á vila e porque ibas ter esas relacións funcionais con esas relacións de veciñanza ao final, non? Entón, nese sentido, son importantísimas. E outra cousa, os propios espazos en sí, non? Os campos da feira, as plazas de abastos, teñen un valor patrimonial, inda que non estén catalogados. A parte da catalogación poderíamos debatir que se cataloga e que non, pero neste caso son moitas veces espacios nucleares nas aldeas que estruturan a propia aldea. Temos núcleos que xurdiron pola feira, como a Golada, como a Castellana, por exemplo. Hai moitos núcleos cercanos aquí que a súa orixe a nivel fundacional, digamos, é ese cruce de camiños que originaba unha feira, por exemplo, non? E iso é moi relevante, non? Nese sentido tamén falar da recuperación deses propios espacios e das propias estruturas que a feira ten. Imos falar desa recuperación de espazos, porque parece que hai... bueno, a todo isto eu teño un comentario que me dá impresión de que as feiras, mercados e mercadillos siguen sendo socialmente unha cousa similar. A xente sigue preparándose para vir ao feirón ou ao mercadillo e a mellor facer o mismo que vai facer ao centro comercial, pero non é a mesma mentalidade. Vir ao mercadillo é vir a unha cousa un pouco especial. E agora vamos a intentar retrotraer eso. Dá a impresión de que socialmente volve a estar outra vez o punto de interés en recuperar esa recuperación que ti decías, que no teu pobo volveu a recuperarse. Parece que empeza outra vez, non sei se a xente é unha cuestión de convencemento, unha cuestión de isto é meu e quero recuperalo porque é a miña tradición, porque hai confianza, pode ser outra das partes, confío en que en estas persoas me venden algo, un produto bon, ou é unha mestura de todo, non sei que vos parece. Ou se é unha fantasía isto de que está intentando recuperarse, que a mellor... Eu percibo que sí, de feito hai certo interés, por exemplo, para a recuperación das plazas de abasto, nas cidades, pero bueno, queda moitísimo traballo que facer e na recuperación das feiras tamén, porque tamén é certo, e eu falo sempre do que me interesa a mí, que son os alimentos, que en estos espacios, que sí que en moitos lugares son espacios potentes de socialización, os alimentos ocupan un espacio mínimo, e eu creo que iso teria que ser un obxectivo a traballar, que nos acostumáramos a que chegue o fin de semana e vayamos a comprar produto local dos nosos veciños e veciñas ao mercado local, como se fai, insisto, en países modernísimos da nosa contorna, e que non teríamos ni siquiera que inventar nada. Pero creo que aínda queda camiño por facer. Unha parte está na administración e nos propios agricultores e agricultoras que realmente
vexan interés ou potencialidade nesta vía, e despois está que eu insisto moitísimo no poder transformador que temos como consumidores. E ás veces non é cuestión de botarlle sempre a culpa á administración, que é a culpable de todo, é dicir, que nós, cada vez que compramos, dito así dunha maneira un pouco bruta, votamos. E se tú optas por comprar produto local, produto que, como di Fran, xenera un impacto ambiental e un impacto menos negativo sobre o territorio, pois estás exercendo tamén, estás utilizando a túa liberdade individual para transformar o mundo. E eu creo que iso é moi importante e temos que ser conscientes disso. Sí, bueno, nese sentido tamén dicir que moitas veces en comarcas que teñen produtos de calidade diferenciada, un consumidor, por moi concienciado que este, non pode acceder a eses produtos, non? Nos está fallando moitas veces esa transmisión. Estou pensando, por exemplo, na castaña, por exemplo, que é un produto moi desestruturado a nivel mercado, que ten un potencial enorme, que ten un volume de negocio considerable, pero dunha forma un tanto desestruturada, non? Entonces, moitas veces, incluso como consumidor local, non podes acceder a certos produtos, e entón os mercados e as feiras para eso serían fundamentais, ¿no? Para darlle un pouco tamén de estrutura ese comercio local, ¿no? E nese sentido tamén, e en relación ao das plazas de abastos, non? Temos casos tamén que o mellor non son o modelo a seguir en esa recuperación de espazos, ¿no? Temos que tamén ser cuidadosos hacia onde queremos ir con estas intervencións, ¿no? Estou pensando, por exemplo, no mercado de San Miguel de Madrid, onde ali solo hai postos de hostelería, e non queda ningún posto de venda, digamos, directa como sería o espírito original dese mercado. Entonces, bueno, inspirarse en modelos de fora eu creo que é importante, no sentido de que a veces parece, por ese autor que comentaba Mar, que temos que velo en Londres para poder traerlo a Santiago, que é algo que está pasando tamén na Plaza Bastos de Santiago, pero tamén ollo hacia onde imos, porque podemos pervertir eses modelos que tiñan un orixe moi diferente, ¿no? Eso sí que é certo, pero sí que é verdad que eses proxectos dos que tú falabas, que mesturan hostelería ou gastronomía, están, vou decir, salvando, ou mellor estou metendo a pata, ou están apoiando algunhas prazas de abastos e están sendo vistas como exemplos de éxito. Claro, a mellor intuyo que vai porque eles utilizan o que se vende nesa plaza, o que é de tempada, supoño que irá por aí. Pero sí, eso que estás dicindo mellor asusta un pouco. E sobre todo que sexan modelos hibridados co mercado tradicional, digamos, non que sexan exclusivamente iso, non? E especialmente o que comentabas, non? Que se fundamenten que o produtor verdadeiramente sexe ese produto de trazabilidade local. Mira, eu creo que o tema da hostelería e a produción de alimentos está íntimamente ligado e teñen que ir da mão, e de feito hai proxectos moi interesantes que van nese sentido. El, claro, eu entendo que falaba destes modelos de plazas de abasto, sí, que foron transformadas, nos que vas allí e comida mexicana, non sei que, non sei cuánto, e todo comida viaxeira, como lle chamo eu, que vende calquer parte do mundo. Pero isto me lembrou tamén outra cousa que moitas veces, non sei se que non sabemos ou non queremos ver, que cando falamos de como nos alimentamos, non nos alimentamos únicamente co que compramos na feira, en Gadis ou de tal. Unha parte moi importante da nosa alimentación, o 30% do valor dos alimentos que compramos o compramos en hostelería. Entón, e iso é unha tendencia que é imparable e que está medrando. O que temos é que, ser conscientes de a donde nos leva isto, e tamén non meter no mismo saco a toda a hostelería, é dicir, no territorio a hostelería pode ser unha oportunidade na medida en que sexa capaz de integrar produto local, pero olliño tamén con isto, porque estamos nunha deriva que nos pode levar a un sitio moi complicado, desde o punto de vista da saúde, directamente. Sí, e iso conecta tamén co que comentaba antes, non? Que moitos produtos locais non os podes consumir na hostelería local, e aí sí que temos que facer ese match, digamos, non? Dicir, aí sí que ten que haber programas, iniciativas que se a través de creación de marca ou similares, non? Por lo menos esa concienciación, non? De dicir, temos aquí un produto, temos aquí unha forma de comercializalo, vamos a chegar a acordos e ter programas conxuntos, non? En ese sentido. A mellor o camiño pode ser a especialización ou non. Quero dicir que as feiras se especialicen en determinado produto. Eso tería unha temporalidade, nada máis. Quero dicir, se é a castaña, é na época da castaña, ou
Bueno, feiras especializadas é só ver ese tipo de produtos, pero claro, son moi puntuais, non? Claro, non é o camiño ese. Concretos, claro. Bueno, pode ser unha maneira tamén de promocionar determinado tipo de produtos e de feito funcionan moi ben nese sentido, pero Para recuperar claro, este tecido. ou dar a coñecer determinado tipo de produtos que igual non teñen unha boa penetración no mercado ou non son suficientemente coñecidos, pero claro, se o que estamos falando é de estender os procesos de consumo, eu o vería máis interesante pois, o apoio ás feiras, esa volta atrás, é dicir, o moderno moitas veces está En volver atrás, sí. en volver atrás. Que non é antigo, que é como é a palabra, non? É vintage. Que parece que sona mellor recuperar aquelas cousas que son útiles. Bueno, realmente é interesante porque este replanteamento ou este intento de recuperación pues cubre todos os aspectos. A xente empeza a darse conta da parte económica, crea emprego, fomenta, apoia o que existe, ten esa parte da sustentabilidade importantísima, da conocer o noso, eses produtos de cercanía, a confianza que pode ter en eso, e a parte social. Iso parece que é algo que axuda, non sei se podemos decir, fortalece a comunidade e axuda a asentar territorio, este tipo de cousas, como vedes? Fan parroquia, ¿no? Como se di que fan parroquia. Fan parroquia, sí. E que aquí ahora estaba mirando aí para fora e é unha constante de pasar persoas e todas van pois cunha bolsa, pois todo o mundo ven baixa ao feirón o segundo ou cuarto domingo aquí en Perlío, pois aos churros, ao xamón, ao pan. Eu penso que aquí xa está moi interiorizado, no? E o estupendo traballo que fan dentro da Asociación de Veciños, pois sí que é certo que produto de proximidade, de tempada, creo que é importantísimo, porque é un continuo pasar persoas, no? E xente que pois igual só se ve esos días de feirón, no? Que moitas veces pasan. E hai unha parte que non sei, supoño que a xente dase conta, porque cando vais ao mercadillo ve que o volumen de postos que hai varía moitísimo, redúcese, e non sei, como poderíamos ser capaces de que esta dinámica, non sei se isto ten que ser algo programático, é dicir, que os concellos, que as administracións aposten decididamente por isto, ou non sei, que iniciativas poderían poñer en marcha os concellos para... A pregunta do millón vos estou facendo e vos tomando notas, non? Sí, sí. É que eu creo que isto se escapa un pouco do que é o ámbito municipal. Necesitamos políticas máis potentes. Aquí se falou de algunha delas, que para min a estruturación da oferta, eu creo que en eso estamos de acordo, e bueno, e ten un ámbito que é supramunicipal. Pero tamén a min me gusta, e creo que vos o sacastes, e me parece moi interesante, isto ten outra pata que é a educativa. O traballo nos coles é fundamental. Eu teño críos, agora xa son adolescentes, e a batalla diaria na casa é no mes de febreiro, mamá, quero ameixas. Non, pois non tes ameixas. Ou non, quero dicir que estamos perdendo cantidade de saberes que son importantísimos e que forman parte deberían de formar parte da cultura de calquera, porque ademais é invertir en saúde a longo plazo. Entón eu creo que aí a labor educativa e formativa nos coles, eu creo que iso é un elemento fundamental para... é a longo plazo, pero é futuro. Sí, a ver, nós dentro do Concello sí que teño que poñer en valor que ese traballo sí que está a facerse e con estes programas que teñen moitísimo éxito e que ademais que as crianzas o collen, pois despois chegan ás casas, non? E dicen, no, mira, isto non é de agora, isto... Quero decir que hai moita concienciación en este Concello, nos centros educativos e por parte dos técnicos e técnicas do Concello, que se esforzan moitísimo en levar programas continuamente aos colexios para esta educación, non? Bueno, vamos a entrar xa na seguinte parte do coloquio. Eu quería lanzarvos unha pregunta que igual é para a reflexión colectiva, non o sei. Vou a deixar a vos e logo, pois igual o público, si quere, cando faga a intervención, a mellor a rescata. A elección de facer uso deste comercio significa, creedes vos, eu creo que sí, a ver que decides vos, significa apoiar un modelo económico, apoiar unha
unha forma de vida sustentable e a longo plazo? Non sei, que opinades? Eu radicalmente sí. Radicalmente sí. Sí, totalmente, non? Decíamos antes, non, que no modelo, poderíamos discutir o modelo no que estamos, pero dentro do modelo no que estamos, o consumo é a maior arma que temos seguramente, porque é onde tomas decisións, é unha decisión política tamén, en certo modo, totalmente. Moitas cousas defendibles nun mesmo modelo comercial que eu sigo utilizando de comercio. Sí, que pero está supoño estupendo, que, está estupendo. Moitas cousas que se sustentan con unha maneira de vender os nosos produtos, de mercar, unha merca responsable e unha alimentación correcta. Antes de pasar ao pequeno coloquio que vamos a ter, vamos a facer vamos a dar un chisquiño ás sellas musicales. Voulle pedir a Mónica Fernández que nos acompañe e despedimos a alcaldesa e a responsable de promoción económica, Alejandra Permú e Ángeles Coira. Moitas gracias por acompañarnos. Non vos vayades moi lonxe, porque nos vades botar unha má a posteriori neste momento 12 que vamos a ter aí co ISFN. Non sei se temos ao alumnado tamén. Mónica, por favor. Mónica vai a compartir con nós unha cousa moi interesante e é un pequeno relato de Álvaro Cunqueiro que fala precisamente do que os estamos a falar aquí, do que pasaba nas feiras. Un texto que forma parte do seu libro Xente daqui e dacola, e xa te cedo a palabra, Mónica. Moi bo día. Vou falar aquí deste pequeno relato, Fabián Carballido. Cando andaba polos 9 anos, levaron os seus pais á feira ao San Froilán de Lugo. Na praza de Santo Domingo paráronse diante dun vendedor ambulante de xogos de cama. O ambulante falaba en varias linguas diferentes, afirmando que si a súa clientela lle parecían caros os xogos de cama, que vendía sábans e almofadas por kilos, e si había alguén necesitado, que regalaba todas as existencias. E que o mesmo faría cun vagón de panos brancos e de cor que tiña na estación, e que non quería que ninguén quedase sin sonarse os mocos, cun pano da mellor fabricación catalana, admirada nos mercados estranxeiros. E nesto dirixiuse a Fabián, que estaba na primeira fila, e dunha orella do rapaz tirou un pano branco e do nariz unha noz, que envolveu no pano. Regalo para el joven por la atención prestada. Eu retrataba ao minuto nunha feira, na feira galega, a esta xentiña de nós. Fíxeme tan amigo deles que me doía deixalos nun caixón da miña mesa. Algún, cando eu estaba inventando ou retratando ou enxendrando ou parindo, teme feito moita compaña, e a verdade é que cando van sair do meu faiado para un libro, a miña casa aparéceme como baleira, como si toda a miña familia máis querida se tivese disolto no der dun accidente imprevisto. Son fragmentos de Os outros feirantes. Moitas gracias, Mónica. Esas cousas pasaban nas feiras. Que cousas interesantes, verdade que sí. Neste faladoiro temos materia de análise enorme. Eu non sei se alguén do público ten algunha pregunta que queira pasarlle aos nosos convidados. Hai alguén que lle apetezca facerlle algunha pregunta? Eu quería facer unha, non sei se podo. Por suposto, Mónica, adiante. Un pouco do que estabades falando, do tema dos mercados e das feiras e do produto local, eu estaba pensando, aparte do apoio que podan dar as administracións públicas, que eu creo que teñen unha obriga, non? Un pouco tamén de informar o consumidor e de falar e de priorizar sobre o noso, eu creo que tamén é unha cousa propia, non? Que ten que sair. Eu fíxome, sobre todo porque circunstancias profesionais, eu, traballo en Santiago, e sí que vexo, por exemplo, a hostelería cada vez mira máis polo kilómetro cero, non? E por informar un pouco o cliente os seus produtos, non? De onde veñe, de onde saen, e de ofrecer un produto de tempada, non? Porque eu creo que tamén nos afixemos coas últimas décadas, co avance económico, e se supón que esta prosperidade económica que teñen as familias, non? De que podemos comer o que iramos en calquera momento. Eu creo que tamén hai que priorizar, non? O mirar sobre todo tamén pola cosa polos produtos de tempada, non? Non esta froita exótica que ven do outro lado do mundo, que está en cámaras frigoríficas, que perde a calidade, incluso o sabor, non? Entón, é unha cousa que me chama a atención porque se matiza moito, incluso, os propios restaurantes, os locais de hostelería teñen as súas propias hortiñas, non? En Santiago é unha cousa que está bastante avanzada.
E cando vas ao menú, entón che explican, pois, imagínate, pois, as ameixas veñen de carril, tantos kilómetros, as verduras veñen de tal, non? Ou se vas a pedir unha infusión, pois non, a lo mellor, non sei, de roibos, que, bueno, parece unha cousa bastante normal, non? A día de hoxe. A pregunta, Mónica, por favor. E si sale de nós tamén, non? Esa conciencia social, non? De non pedir cosas raras para fomentar a propia agricultura aquí. Home, da maioría de nós non, é obvio, porque tú vas a calquer supermercado hoxe en día e eu estou segura de que se vamos a calquer super hoxe en día encontramos pitallas, yuca, non sei que veñen de tal. Ou incluso hasta podemos encontrar, eu outro día nun Gadis, había castañas a vender. Carai. A un precio absolutamente disparatado. Si unha gran superficie ten este tipo de produtos é porque hai alguén que a compra. Entón, é que eu ás veces non sei as contas que fai a xente cando fai a compra. Porque realmente o feito de comprar produto local e produto de temporada abarata de maneira impresionante a cesta da compra, pero parece que hai algunha necesidade imperiosa que nos fai comprar amorodos no mes de decembro e castaña no mes de xunio. Por que a xente ten esa actitude irracional? Pois a min, algún destes consumidores me gustaría que me explicaran. Eu creo que tamén está ese papel que teñen as grandes distribuidoras de acabar motivándonos a comprar determinadas cousas. Outro exemplo para min paradigmático é os produtos cero. Seguro que tedes estado algunha vez en algún lineal dun supermercado no que venden chocolate, ver algunha nai ou algún pai co seu fillo e filla comprando o chocolate sen azúcar. Eso si, cheo de edulcorante. Que vamos, do menos recomendable para un crío, pero o compran porque queren envenenar o seu fillo ou a súa filla. Non, o compran pensando que realmente fan ben en comprar un produto que non ten azúcar. Entón, aí o que temos é unha falta de formación brutal á hora de alimentarnos. Eu creo que é un apuntamento interesante este que fai Mar, que é o tema das etiquetas, non? Hoxe en día todo é bio, todo é eco, pero tamén ollo con iso, non? Porque o que temos que mirar sobre todo é a pegada de carbono que ese produto ten, non? Entón, eu podo consumir soia que sexa ecolóxica, pero de onde ven exactamente? Como chegou ata aquí, como se transformou, cal é o ciclo hídrico que ten iso, non? Que capital natural foi empregado niso para chegar aquí, quen produce soia hoxe en día, non? O Gran Chaco en Paraguai, Brasil, como chega iso aquí? Todo iso, ao final, bueno, é unha cuestión máis desa pegada de carbono en sí que incluso da forma de producilo a veces, non? Moitas cousas teñen salido aquí hoxe neste debate. Vai ser complicadísimo facer un resumen realmente, pero sí que está claro que son xeitos de comprar máis responsables, máis ecolóxicos, sustentables e que ademais teñen moitos aspectos engadidos. Fan comunidade, fortalecen o territorio, económicamente sustentable, apoian os produtos locais e a produción local e teñen moitísimos aspectos que hai que salientar. Imos achegándonos ao final do noso faladoiro e vamos a poñer unha parte musical. Vos comentaba ao principio que íbamos a contar con moitos cómplices no programa de hoxe e temos xa preparado a uns dos cómplices da mañá. Trátase do Tarradicoro, que é a formación coral que ten Airiños ECN e que vai a participar. Neste momento vai a ofrecernos dúas pezas e a posteriori, cando xa fagamos, despois de rematar a entrega de premios, que xa temos por aí ao alumnado esperando, agardando por que lles demos eses agasallos, pero van eles a pechar esta parte do programa. Casi vos paso, cedo vos o lote, como se solía decir nos bailes, e estas dúas cancións que vai a ser, creo que Nomolla, empezarán con Nomolla, un tema africano, e a continuación un tema de Rosana, que coñecedes perfectamente, igual vos atrevedes hasta a corear, Si tú. Adiante, por favor. Mónica.
sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. Ne que sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. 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 Ne que sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. Ne que sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. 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 Ne que sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. Ne que sigele la guamashu, si sabama bolo bolo wema. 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 Ne que sí. No quiero estar sin ti. Si tú no estás aquí, me sobra el aire. No quiero estar así. Si tú no estás, la gente se hace nadie. Si tú no estás aquí, no sé qué diablos hago amándote. Si tú no estás aquí, sabrás que Dios no va a entender por qué te vas. No quiero estar sin ti. Si tú no estás aquí, me falta el sueño. No quiero estar así, latiendo un corazón de amor sin dueño. Si tú no estás aquí, no sé qué diablos hago amándote. Si tú no estás aquí, sabrás que Dios no va a entender por qué te vas. Si tú no estás aquí, si tú no estás aquí,
explicar, pero que seguro que tiraremos moitísimo proveito desta conversa tan agradable que tivemos hoxe. Pero non nos queremos ir sin pechar cun exemplo de boas prácticas. Neste caso, imos coñecer a experiencia da Agrupación Instructiva de Camouco con dous eventos que ten que, ademais, aunan este tipo de comercio local do que levamos falando todo o tempo. Un pouco específico, porque falamos de artesanía, pero o seu mercatalento e a Festa da Cabria, na que hai presencia de moitísimos postos, pois son un exemplo do que dende unha pequena entidade se pode facer. Temos con nos a Daniel García, que é o presidente da Agrupación Instructiva de Camouco. Moitísimas gracias por achegarte. Nada, grazas a vos. Contanos, por favor, como xurde esta experiencia destes dous mercados no que a artesanía é o protagonista e o éxito que está tendo estas propostas que facedes. Bueno, pois un pouco a base destas dúas iniciativas que temos na Agrupación Instructiva de Camouco, vai moito na liña que dicían os convidados desta mañá, de a partir desta actividade, sobre todo, crear comunidade que sexa unha ferramenta de dinamización social, que é o que nos ocupa a nos como asociación sociocultural, pois que sexa un punto de encontro entre os nosos socios e socias e entre a nosa veciñanza, non? Esa é a base tanto do Mercatalento, que é un mercado de proximidade que organizamos no Nadal. Este 2025 vai ser a cuarta edición, como esa feira de artesanía que organizamos no marco da Festa da Cabria, que vai alrededor das nosas tradicións mariñeiras. Bueno, pois esa feira de artesanía vimos celebrando dende o ano 2017. No caso da feira da Cabria é 100% produtores ou creadores de artesanía, xente que traballa especificamente con produtos de artesanía elaborados por eles mesmos. E no caso do Mercatalento, que vimos facendo dende o ano 2022, aí é un pouco máis diverso. Aí temos unha parte de artesanía, pero temos tamén, a base de todo é darlle prioridade, por suposto, a persoas ou emprendedoras ou persoas que teñan un desenvolvemento económico, para empezar, que teñan a base en Camouco. Digamos, os primeiros convidados, se mo permitides, son sempre aqueles que desenvolvan a súa actividade en Camouco, pois como, por exemplo, temas de cestería, que temos pois moita tradición, xa podemos dicir, en Camouco, como outras persoas. Está se me vindo á mente outra muller que tamén traballa coa madeira. Bueno, pois elas sempre van ter o seu espazo na feira pola proximidade evidente, que son persoas que desenvolven esa actividade na propia parroquia, e logo pois do resto da comarca de Ferrol e tamén do Eume, non? Ata xente que ven dende as Pontes, dende Vilar Maior, pero entendida esa proximidade en torno a nosa comarca, non? E despois, dende un punto de vista de produtos do máis diverso, especialmente no caso, como digo, do Mercatalento, porque celebrámola no Nadal, e o que queremos é ofrecer aos nosos socios e socias e a toda a veciñanza, porque evidentemente é unha proposta aberta a todo o mundo, pois unha alternativa pois a ese consumismo tan feroz que temos, por exemplo, nos meses do Nadal, non? Pois o que ofrecemos ali é unha alternativa a aplicar un pouquiño de sentidiño, un pouquiño de sentido común a ese consumismo, e que xa que parece que estamos inevitablemente condenados a ter que mercar no Nadal, pois por lo menos mercar elementos de proximidade, elementos que dinamicen a nosa economía máis próxima. E nese sentido, pois, a parte desa artesanía, pois temos tamén roupa, e temos tamén o que comentaban tamén eles, que é moi importante, non, esa parte de alimentación. Sí que é certo que, imos celebrar a cuarta edición agora no 2025, xa está confirmado que vamos a seguir adiante, por suposto, con todo isto. Ano pasado, grazas, por suposto, ao esforzo de toda a directiva e toda a asociación, pois intentamos ir incorporando cada vez máis alimentación, porque entendemos tamén, como ben dicían eles, que dentro da dinamización que supón crear un mercado como este, dentro do mercado, o feito de que haxa alimentación dinamiza aínda máis o propio mercado, non? Entón, o ano pasado, xa, se non recordo mal, dos 14 postos que formaron parte deste mercado, 4 xa eran de alimentación, e imos seguir intentando que tamén neste 2025 seguir reforzando tamén esa parte da alimentación, porque dentro da propia dinamización é un elemento aínda máis dinamizador do que o propio Mercatalento. E a resposta da xente realmente é moi interesante. Seino porque participei en algunha delas
e vexo que a resposta do público acepta moi ben estas propostas, Sí, verdade, a ver, Dani? ademais hai que ter en conta pois que somos unha parroquia que tiña feira, que xa non ten feira, pertencemos a un concello que ten un mercadillo, bueno, que funciona máis ou menos, pero bueno, que aí está, pero sí que no caso de Camouco pois xa non temos feira, e bueno, cando empezamos con todo isto na asociación, pois era un pouquiño pois como xurden estas cousas, non? A ver que tal funciona esta primeira edición e a ver se pode ter continuidade no futuro, e a verdade é que pois sí, a sorpresa foi mayúscula cando vimos o grandísimo respaldo da primeira edición e como ano tras ano, pois eu creo que podemos dicir que xa nesta cuarta edición que imos celebrar, pois xa podemos falar dunha actividade consolidada dentro da nosa programación de Nadal, e un elemento ademais a partir do que estructuramos o resto de programación de Nadal, e que fai que a xente pois se achegue a agrupación efectivamente, porque o desenvolvemos neste caso unha feira e un mercado que desenvolvemos en interior dentro do noso salón de actos, creando ali pois unha feira dentro do propio edificio, e a verdade é que sí, que funciona moi ben, que a xente ano tras ano, moitísima xente que ven todos os anos, que xa aproveitan bueno, pois para dar un paseo, porque ademais é unha feira que organizamos en fin de semana, sábado e domingo, de mañá e de tarde, tanto sábado como domingo, e entón pois é un ingrediente que fai que a xente pois que se anime tamén, incluso no inverno, non en pleno Nadal, que igual pois non fai bo tempo ou que non apetece sair da casa, pois o feito de que sexa en interior parece que a xente que se anima efectivamente a participar, e a resposta é moi boa, e ademais non só porque vexamos ali xente que poderían ser curiosos, que simplemente veñen a ver que está pasando ali ou a ver que actividades temos alrededor dese mercado, senón porque os propios creadores, os propios artesáns ano tras ano queren repetir, e cada vez temos máis peticións, polo menos de información de, oye, como temos que facer para poder participar ben no Mercatalento ou ben na Feira de Artesanía da Festa da Cabra. Iso quere decir que máis alá desa parte que a nós como asociación cultural, que a que máis nos importa de crear esa comunidade alrededor desta iniciativa e de dinamizar pois a nosa masa social, e que tamén hai unha actividade económica importante dentro destas dúas actividades, importante dentro do que é, lóxicamente, todo con perspectiva do que é a parroquia de Camouco, pero que hai unha actividade importante que fai que estes creadores e estes artesáns, no canto de escoller nesas datas ir a outro mercado ou a outro sitio, quizáis máis lonxe desta zona, pois que irán repetir en Camouco. É dicir que temos, digamos, a confirmación de que funcionan este tipo de mercados, tanto pola resposta do público que participa e merca, como bueno, pois polo bo resultado que lles dá a estes creadores e a estes emprendedores e estes artesáns. O sea, un exemplo de éxito, unha boa práctica para que quede en evidencia que dende o local podemos traballar no global dende unha pequena asociación, como o caso da Asociación Instructiva de Camouco. Dani, moitas gracias por acompañarnos e por presentarnos estas dúas propostas. Vamos a ir agora a unha parte que vos decía ao principio que me emociona especialmente, porque imos a facer a entrega de premios ao alumnado que participou neste primeiro concurso interinstitutos Onda ODS O Futuro é Teu, un concurso no que competiron 16 centros de ensino de todo o Estado, Cataluña, Andalucía, Madrid e Galicia, debullando coñecementos sobre ODS, e podo asegurarvos que foi moi reñido e unha competición moi traballada, moitísimo que valorar en esta actuación. Bueno, para facer a entrega, por favor, autoridades, por favor, está Enrique Sanfiz, que é o secretario de MUGA, de Emisoras Municipais Galegas, a alcaldesa, e tamén temos a responsable de promoción económica, Alejandra Permuy, e Ángeles Coira. Moitas grazas, e xa vamos ao lío, porque supoño que a rapazada estará aí nerviosos e preocupados. Bueno, que sepades que neste concurso había un equipo titular, pero claro, os equipos titulares a veces necesitan suplentes. E os suplentes foron toda a clase, pero había un equipo B que estaba aí detrás por si acaso había algún problemilla. O equipo A afrontou os nervios da competición, pero o equipo B e o resto de terceiro da ESO do instituto foron o colchón anímico que tiveron os rapaces e rapazas. O concurso levaba asociado un premio para o alumnado e un premio para o centro, e é o que vamos a repartir hoxe. Entón, vamos a traer primeiro lugar ao equipo suplente,
que non sufriu en directo os nervios, pero sí acompañaron os titulares, e lles vamos a facer entrega dun diploma e un pequeno detalle que, vai a recoller quen? Están por aí Inés Rodríguez Pico, Oiana Rodeiro Caballero e Manuel López Orjales. Recolles ti no seu nome. Quen recolle no seu nome é Verónica, que Verónica Túñez, a profesora encargada de dirixir a Bon Porto este equipo, o titular, os suplentes e toda a clase, e a que queremos tamén pois ter un detalle con ela, porque realmente sin a súa intervención anímica e de esforzo personal, un pequeno diploma que vai a recordarte o teu paso por Onda ODS, o futuro é teu, porque estamos realmente agradecidísimos. E agora sí, por favor, ese equipo titular que defendeu, gustaríame que botárades unha visual a YouTube e os vídeos do concurso, porque foi espectacular o traballo, o desenvolvemento, como foron capaces de afrontar esas preguntas, esa rapidez en contestar, foi fabuloso. Así que Roque Díaz Iglesias, Eduardo Ramos González e Martina Vila Suso Olivera, por favor, pasade a recoller os premios. Bueno, está claro que isto non sería posible, eles son fabulosos e maravillosos, pero o traballo docente que está detrás, que enfrontou o reto de falarlles do ODS, pois está en Vero, que lle agradecemos moitísimo, e ao centro, que dende o primeiro momento decidiu participar en canto llo pedimos. E iso é tocarlle esa programación que a veces pois é unha cousa un pouco desagradable, pero en este caso tivo estes froitos. Hai un agasallo tamén para o centro que vai incluído dentro do premio do concurso e é un equipo para poder facer podcast. Así que animade vos, animade ao centro, moitísimas gracias. Unha labor importantísima, un traballo fabuloso que fixeron estes rapaces e rapazas, de verdad, pasade polas nosas redes, polo noso YouTube, para ver que competición máis que fabulosa. Aí no último día de concurso con Almenar, o equipo catalán que traballou duramente tamén, e foi un éxito grandísimo, de verdade que sí. Moitísimas grazas. Bueno, é o momento dos agradecementos. En primeiro lugar, ás persoas expertas que nos acompañaron, moitísimas grazas por acompañarnos, por vir hasta Perlío, a este feirón que sigue soportando, aguantando estoicamente, ano tras ano. Moi interesante o que hoxe sacamos aquí. Eu creo que vamos a poder debullar moitísimo en casa con todo escoitado. Moitísimas grazas a que nos acompañáchedes neste coloquio. Grazas por sentarvos nestas sillas, encher a sala. A alcaldesa de Fene, Alejandra Permuy, e a Ángeles Coira, por ter participado non só no día de hoxe neste coloquio, sino tamén no apoio do Concello ao proxecto. Grazas á Sociedade Veciñal que nos acolle, que nos cedeu o local e colaborou no desenvolvemento de todo. E, bueno, imos despedirnos con música, con estes cómplices que hoxe sumamos aquí, o Tradicoro, este coro de voces mixtas que, como vos decía, forma parte da Iriños de Fene e que interpreta pezas tradicionais dos máis insospeitados recantos do mundo. As pezas que van interpretar agora serán Grándola e Oxote, e van a ser o broche final deste Onda ODS, o futuro é teu. Onda ODS, o futuro é teu, seguirá a traballar para dar a coñecer e apoiar todas as iniciativas dirixidas a fomentar o cumprimento da Axenda 2030 a través deste proxecto que une nun fin común a máis de 200 emisoras municipais e comunitarias de todo o Estado e que conta co apoio do Ministerio de Dereitos Sociais e Axenda 2030. Despedímonos cas voces do Tradicoro. Moitas grazas.
Vila morena, terra da fraternidade, o pobo é que máis ordena dentro de ti, o cidade, dentro de ti, o cidade, o pobo é que máis ordena, terra da fraternidade, Grandola Vila morena. En cada esquina un amigo, en cada rostro igualdade, Grandola Vila morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grandola Vila morena, en cada rostro igualdade, o pobo é que máis ordena. A sombra dunha ciñeira que xa non sabía a idade, xurei ter por compañeira Grandola túa vontade, Grandola túa vontade, xurei ter por compañeira a sombra dunha ciñeira que xa non sabía a idade, dentro de ti, o cidade, o pobo é que máis ordena, terra da fraternidade, Grandola Vila morena. Se pregunta para que cantar, vou responder así dizer que o sochebón Para se cantar unha canción de amor, para se danzar así ben marcadinho, para enxotar tristeza, sochebón se ven xuntiño aínda máis, non ten calor nin dedo hinchado e apertado ben, un sorteciño ben marcado, que beleza é, danza Joao, danza María, Chico, Pedro e Teresiña, e solta gaita se sochebón, o sochebón, eu vou cantar é bom, sochebón, que se salva e armonía. sochebón. Se pregunta para quen cantar, vou responder así dizer Que o sochebón, para se cantar unha canción de amor, para se danzar así ben marcadinho, sochebón,
calor, nin dedo hinchado e apertado pé. Un sorteciño ben marcado. Que beleza é, danza Joao, danza María, Chico Pérez, Teresiña, e solta gaita se. Sochevo. Feliz Axenda 2030. Non sei se se pode decir eso, pero me temo que non, verdad? Listo.